Manu e Anxo, e hoxe fixemos esta biografía sobre Xosé Vizoso. Naceu en Mondoñedo, Lugo, no ano 1953 e morreu o 9 de febreiro de 2025 en Brión, A Coruña. Xosé Vizoso foi un magnífico cartelista, ilustrador e deseñador que foi homenaxeado ao Día da Ilustración pola Xunta. Foi gañador do Premio Nacional de Escultura en 1968. Na súa trayectoria destacan as súas 4 décadas como diseñador xunto con Xosé Díaz, da cerámica de Sacadelos, ou máis recentemente da realización do cartel do centenario do Celta de Vigo. Estes son uns dos seus libros: Os nomes do vento, Cantos que veñen de lonxe, Curros Enrique para nenos nas rúas de Compostela e Madrid modernista. E ata aquí a nosa biografía. Espero que vos gustase. Moitas grazas. Adeu!